Fomentar o consumo de peixe e produtos do mar entre a mocidade. Este é o obxectivo da campaña Vai de Peixe, que dende setembro percorre os campus das universidades e dos distintos centros de formación de Galicia para dar a coñecer as moitas e saudables posibilidades do peixe. Os alimentos do mar son proteínas. Cando un atopa unha proteína, pode consumir prácticamente a que queira, a cantidade que queira e coa intensidade que queira. Por tanto, estamos ante unha fonte nutricional de elementos saudables, de alimentos naturais, polo seu baixo valor calorífico e tamén polas proteínas de alto valor biolóxico, polos minerais que teñen, polo calcio, polo fósforo, pola vitamina do grupo B e polos ácidos grasos omega 3. Ademais do tráiler, a campaña conta cunha forte presenza nas redes sociais e que mellores embaixadores que os 4 influencers que a través dos seus perfís desmontan mitos e expoñen as vantaxes do consumo de peixe. A través desta campaña comecei a pensar no peixe que tomaba e agora o teño máis contabilizado, por exemplo, e o salmón, buah. Gustame o peixe con tallada, con carne, raya, bacalao, rape. Espectacular, espectacular. Bueno, gustache sushi. Moitísimo, moitísimo. De feito, pode dicirche Carolina, ¿Sí? porque eu creo que a última vez que nos vimos fomos a tomar sushi e, ademais, é unha cousa que parece sinxela, porque é como arroz e pescado e peixe, pero ao final é complicado. Aínda non me atrevín a facelo, pero comelo ben. Agora que estou fora, sempre que veño todos os días quero peixe e non me fagas outra cousa porque de eso xa teño ali. Entonces, pois a verdade é que eu sempre que estou aquí intento non, sempre como peixe. Ata o mes de xuño Vai de Peixe rodará por todo o territorio galego. Paralelamente desenvolveránse accións complementarias como Vai de Tupper ou Vai de Letras. Os que necesiten máis información tan só teñen que entrar na web vaidepeixe.xunta.gal ou seguir atentamente nas redes a Ana Peleteiro, Eva Iglesias, Percebes Igrelos e Coque Macho.